Podemos acubillarnos los libros, que los libros pueden darnos esa esperanza de que sí, de que podemos cambiar el mundo desde el espíritu crítico, porque los libros permitennos soñar, como di Francisco Castro, no prólogo, por cierto, fermosísimo. Celebremos o día do libro, celebremos a escrita. Celebremos a escrita en galego, no en ese idioma que, por cierto, es tan fermoso. A cultura humana, que é miserable, cando monta guerras, é que é tamén capaz de facer que nazan versos, que nazan historias fermosas, e que nazan libros. E creo que iso é moi importante reivindicalo hoxe en día. Nun entreno que parece que a barbarie sigue sendo o único alimento que somos capaces de consumir, reivindicar o libro, reivindicar a palabra. Como decíamos antes, ¿no?, que ler era unha conversación entre dúas persoas, creo que é a relación máis íntima que hai, porque entre o libro e a persoa que estamos lendo o libro non se interpón ninguén. Se escapar, ensíname a bailar. Enchelo con todo. Máis libros, menos bombas, máis cultura e menos sátrapas.